till you love me. I'll fuck you till you love me. I'll fuck you till you love me. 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 Love me. Till you love me. I'll fuck you till you love me. I'll fuck you till you love me. Love me. Love me. Love me. Love me. ¿Quién pudiera vivir entre los dos? Primero amar el mundo y luego entre los dos. Primero amar el mundo y luego amar a Dios. ¿Quién pudiera venir de esta tierra y entrar en el cielo y volver a la tierra? Que entre la tierra y el cielo nunca hubiera suelo. En el primero, sexo, violencia y llantas. Deportes de sangre, monedas en gargantas. En el segundo, destellos, palomas y santas. La gracia y el fruto y el beso de la balanza. ¿Quién pudiera vivir entre los dos? Primero amar el mundo y luego amar a Dios. Que perdí mis manos en Jerez y mis ojos en Roma. Crecí y el descaro lo aprendí. Por Barcelona. Perdí mi lengua en París, mi tiempo en L.A., los hills en Milán, la sonrisa en UK. Pero mi corazón nunca ha sido mío, yo siempre lo doy. Coge un trozo de mí, quédatelo pa' cuando no estés. Seré tu reliquia, soy tu reliquia. Seré tu reliquia. Perdí la fe en DC y la amiga en Bangkok. Un mal amor en Madrid
y en México el blond, la mala hostia en Berlín y él está en Granada. Perra nació el coraje, pero el cielo nació en Buenos Aires. En Japón lloré y mis pestañas deshilé, y en la ciudad de cristal fue que me trasquilé. Pero el pelo vuelve a crecer, la pureza también, la pureza está en mí y está en Marrakech. No soy una santa, pero estoy blessed. Pero mi corazón nunca ha sido mío, yo siempre lo doy. Coge un trozo de mí, quédatelo pa' cuando no estés. Seré tu reliquia, soy tu reliquia. Seré tu reliquia. Huyendo de aquí, como huí de Florida, somos delfines saltando, saliendo y entrando, en el aro escarlata y brillante del tiempo. Es solo un momento, es solo un momento, mar eterno y bravo, la eterna canción, ni tiene salida, ni tiene mi perdón. Frita, roja y rodona, quilanda vina, òbviament és la poma que està prohibida, i si només la mires et salvaries, però sense mossegar. This ghost is still alive, I'm still alive. Està més viva que mai, més viva que mai. Through my body you can see the light. Bruise me up a little of my pride. Know that I was made to defend us. So inside me, inside me, outside me, inside me. Esto siempre te gana, tu sonrisa la humana, se hace desestimada, martillando el corazón, una absencia que sacia, perseguint a la gràcia, el dolor una delícia, el divina buidor i el rajos de la lluna, la llum deixa naufragar i privar-se és la indulgència que practica el per amor. Each vertebra reveals a mystery. Bring up my spine, it's a rosary. Through my body you can see the light. Bruise me up a little of my pride. Know that I was made to defend us. So inside me, inside me, outside me,
s'estan desdibuixant fins a la frontera. No tothom l'entendrà i ella no ho espera. Pensen que és el final, però tot just comença. Through my body you can see the light. Lose me up a little of my pride. Know that I was made to depend on. So outside me, inside me, outside me. Mi piel es fina, de porcelana, rota en la esquina. Mi piel es fina, de porcelana y de llamana, luz que ilumina, ruina divina. El placer anestesia mi dolor, el dolor anestesia mi placer. Lo que tengo, lo que hago, mi valor. Y el dolor siempre vuelve a aparecer. A ti no creo, hasta que te derrames en mi pecho, dentro de mi corazón y mi cerebro. Como un cubata cae en mi garganta y se vierte mi pelo hasta el suelo. Ego Sam Nil, Ego Sam Lux Mundi. Ego Sam Nil, Ego Sam Lux Mundi. Ego Sam Nil, Ego Sam Lux Mundi. Mi, Ego Sam Lux Mundi. Lo that you fe. Traje algo para que tú te relajes. Aquí tienes este homenaje. Soy la diva del tigueraje. Traje algo que te pueda coraje. En tu gloria falta viaje, pero a ti te sobra equipaje. I know that the way that you scared. Te puedo enamorar, yo te puedo inspirar, te puedo envenenar y te puedo curar. Yo te puedo elevar, yo te puedo humillar, para bien o para mal. Transformar don antes de teado. Kimi dai nashi ni sareru mae ni yabai yatsute omou kana. Motte umareta sai no nano. Motte umareta sai no nano. Watashi wa kaos no yo. Date kami-sama ga kimeta koto. Date kami-sama ga kimeta koto. Traje algo para que tú te relajes. Aquí tienes este homenaje. Soy la diva del tigueraje. Traje algo que te pueda coraje. En tu gloria falta viaje, pero a ti te sobra equipaje. So what kiss. Lo that you fe.
sei l'uragano più bello che io abbia mai visto, il migliore dei dolmen si alzarebbe per te. Fai tremare la terra e si innalzi al tuo fianco, ma quando non riuscire ad elevarsi sei tu, sei tu. Imperfetti, agenti del caos, ci smontiamo come i miti, mio re dell'anarchia, mio astro imprudente preferito. Quando piangi raccogli le tue lacrime e bagna la tua fronte, qualunque sia il crimine. Io Cristo piange diamante, piange diamante, mio Cristo in diamante, ti porto sempre, sempre, ti porto sempre, ti porto sempre, sempre. La verità è che entrambi abbiamo macchia e nessuno dei due può sfuggire di l'altro. C'è sempre qualcosa di te che ancora non so, come il lato nascosto della luna, una volta svelato, so che non lo dimenticherò. Quanti pugni ti hanno dato che avrebbero dovuto essere abbracci, e quanti abbracci hai dato che avrebbero potuto essere pugni. Mio caro amico, l'amore che non si sceglie, non si lascia cadere. Mio caro amico, con te la gravità è graziosa, la grazia è grave. Il mio Cristo piange diamante, piange diamante, mio Cristo in diamante, ti porto. Hola a todos e a todas, benvidas a este novo episodio da nosa serie especial polo 8M. Hoxe imos a falar dun concepto tan clásico como a polémico da historia da filosofía e da psicoloxía, que se trata da envexa do pene formulada por Sigmund Freud. A idea é explicar en que consiste esta tese dentro do seu sistema teórico, entender o contexto no que xordeu e despois ver tamén as críticas, que non son poucas, que recibiu ao longo do tempo. Bueno, antes de meternos xa no concepto en sí, penso que estaría ben situarnos un pouco. Freud é o fundador da psicoanálise a finais do século XIX, e comezos do século XX, e desenvolveu unha teoría do desenvolvemento psicosexual con diferentes etapas, oral, anal, fálica e xenital, e precisamente na etapa fálica, arredor dos 3 aos 6 anos,
onde aparece o famoso complexo de Edipo. E no caso das nenas, o concepto de envexa de pene. Sí, xusto. E segundo Freud, nese momento a nena toma conciencia da diferencia anatómica entre os sexos e interpreta a ausencia de pene como unha carencia. Pero é importante matizar, porque isto moitas veces simplifícase moito, que para Freud esta envexa non é simplemente querer o órgano literalmente, senón a percepción dunha falta. Claro, e aí é onde entra tamén toda a dinámica familiar que el describe, porque Freud di que a nena inicialmente ten un vínculo moi forte coa nai, pero cando descubre esa diferencia anatómica, responsabiliza da súa carencia e reorienta o seu desexo cara ao pai. Isto forma parte do que se chama complexo de Edipo feminino ou complexo de Electra, como indicaría despois Carl Jung. Carl Jung, que de feito foi discípulo de Freud, de aí que sacase, desenvolvese ou estendese tantas das súas ideas como esta. E sobre o que dis, hai outro punto clave que mentres que o neno experimenta o medo á castración ou a perder o pene, a nena vive a situación inversa, que é que xa se percibe como castrada a si mesma. Isto encaixa dentro dunha estrutura ou sistema simbólico que construe Freud, no que, para entendelo un pouco, o pene estaría no centro como símbolo central, non só anatómico, senón tamén psíquico, asociado á autoridade e á identidade. É tamén importante lembrar o contexto no que Freud formula todo isto. Tendo en conta que estamos na Viena de comezos do século XX, unha sociedade profundamente patriarcal. El baséase na observación clínica das súas pacientes, moitas delas mulleres da burguesía vienesa e con síntomas de histeria, que durante séculos se considerou un trastorno femenino. Freud intentaba dar unha explicación científica e conflictos psíquicos que naquela época non tiñan outra lectura. Sí, e ademais Freud non falaba simplemente da anatomía, senón da estructura psíquica. Para el, a diferenza sexual organizaba o inconsciente. A identidade femenina desenvolvíase a partir desa aceptación desa falta e da substitución do desexo do pene polo desexo dun fillo, que funcionaría como compensación simbolóxica. É dicir, segundo esta lóxica, a maternidade ocuparía un lugar central na realización da muller, sí. E isto conecta tamén coa súa concepción da feminidade en xeral. Freud chegou a dicir que a sexualidade feminina era máis complexa e, en certo sentido, máis difícil de explicar. E tamén fala da transmisión de clítores e vaxina, como centro da sexualidade adulta, que foi outra das partes máis discutidas despois. Moi ben. Entón, se resumimos un pouco, para Freud a envexa do pene consistiría nun momento estrutural dentro do desenvolvemento psíquico feminino que ligado á percepción dunha carencia neste caso, que reorganizaría os afectos e o desexo. Non é unha frase solta, como xa explicamos, senón unha peza moi importante dentro dun sistema teórico moito máis amplo. A partir dese momento comezan as críticas, como por exemplo, unha das primeiras persoas en cuestionar esa tese, que foi Karen Horney, que tamén era psicoanalista e traballadora dentro da tradición freudiana. Ela argumentou que a chamada envexa de pene non era unha realidade universal, senón que é unha interpretación condicionada pola cultura patriarcal. Claro, de feito, Horney propuxo algo bastante provocador, que se existise algo comparable podería falarse máis ben de envexa do útero por parte dos homes, é dicir, unha posible envexa masculina da capacidade femenina de xestar vida. Pero non era tanto para cambiar unha teoría por outra, senón para mostrar que as interpretacións psicoanalíticas estaban atravesadas por supostos culturais. E aí tamén entra Simone de Beauvoir, sobre todo na súa obra O segundo sexo. Ela di esa frase tan coñecida de que non se nace muller, senón que se chega a selo. Para Beauvoir, a suposta falta non é algo biolóxico nin psicolóxico natural, senón algo construído socialmente. A nena aprende que vive nun mundo onde o masculino ocupa o lugar do universo e do normativo. Entón, o que podería dicirse que o que Freud interpreta como unha estrutura psíquica universal podería entenderse, sobre todo agora máis, como
o efecto ou resposta a unha organización social diferente e discriminatoria, obviamente con respecto ás mulleres. Se neste caso o pene simboliza o poder e a autoridade, non é porque sexa inherentemente superior, senón porque a sociedade lle outorga ou lle outorgaba ese valor no momento. Bueno, é que incluso dentro da propia psicanálise hubo matización. Por exemplo, Alfred Adler afastouse da interpretación centrada na sexualidade e puxo máis énfase nos sentimentos da inferioridade e na loita por superalos. Para el, moitas dinámicas que Freud explicaba en termos sexuais podían entenderse como reaccións a estructuras de poder e xerarquía. Sí, claro, e ademais, co paso do tempo, a maior parte da psicoloxía contemporánea deixou de considerar válida a teoría da envexa de pene como explicación universal. Hoxe, a psicoloxía evolutiva e a neurociencia e os estudos de xénero subliñan moito máis a importancia dos factores sociais, culturais e educativos na formación da identidade. Pero tamén é certo que non se pode negar que Freud marcou un antes e un despois. Introduciu a idea de que a infancia é decisiva na configuración da personalidade e que o inconsciente ten un papel central. Incluso as teorías que o critican parten, en moitos casos, do seu marco conceptual. Exactamente, que é xusto aí onde se atopa a complexidade de Freud. O mesmo Freud, como psicoanalista, é tanto imprescindible, ao final foi o pai da psicoanálise, como profundamente discutido. Esta teoría da envexa do pene foi vista como androcéntrica, está como un intento moi limitado como o seu contexto, como xa explicaron as miñas compañeiras, de comprender os conflitos psíquicos que tiñan as mulleres como efecto dunha sociedade desigual. Bueno, no contexto do 8M, revisar estas teorías é relevante porque nos permite ver que o saber científico non é neutro, senón que é atravesado por valores culturais. A historia da filosofía e da psicoloxía evoluciona, corríxese e reinterpreta os seus propios fundamentos. Sí, ao explicar a tese de Freud, vemos como categorías como falta, desexo ou identidades se construíron desde unha perspectiva concreta e con outros pensadores ampliaron ou cuestionaron esta visión. E quizais, o máis importante é que este debate nos ensina que a identidade feminina non pode reducirse a unha única explicación biolóxica ou psíquica. É algo moito máis complexo, atravesado por dimensións sociais, históricas e simbólicas. Tamén é importante entender que o que Freud dixo, sen simplificacións, axúdanos mellor a facer unha crítica con fundamento. Ao final, a teoría da envexa do pene parte dunha arquitectura teórica que hoxe, grazas a diferentes persoas como as autoras que nomeastes ou autores, permítenos dar outra perspectiva dende a cal criticar esta mesma teoría. Así que con todo isto, para pechar, podemos dicir que a teoría freudiana da envexa do pene foi un intento de explicar o desenvolvemento psíquico femenino dentro dun modelo centrado na diferencia sexual e na simbolización da falta. E as críticas posteriores, desde Horny ata Beauvoir e máis alá, puxeron de manifiesto que esa suposta falta pode entenderse mellor como o efecto dunha estructura social desigual que como unha realidade psíquica universal. O debate segue aberto no ámbito académico, pero hoxe o consenso afástase dunha lectura literal ou determinista na tese freudiana. Pois moitas grazas, chicas, e nada, con isto pechamos o episodio de hoxe. Agardamos que esta análise vos axude a entender mellor tanto o pensamento de Freud como as críticas que recibiu. E nada, moitas grazas por escoitarnos. La cruz en el pecho calibra mi cuerpo para desquitarme. Yo tengo derecho. La cruz en el pecho calibra mi cuerpo para desquitarme. Yo tengo derecho. Me pesa la cadena. Tanto mira para atrás.
te dispare y te traiga de vuelta. Ja ne šukaju pomste, pomsta šukає мене.